Bueno, moi boa tarde a todos. Damos comenzo á sesión ordinaria do Pleno do xoves 28 de maio de 2026 co primeiro punto do orden do día. Sería a aprobación das actas das sesións do 12 de 9 de 2024, 28 do 11 de 2024, 30 do 12 de 2024, 14 do 1 de 2025 e 4 do 2 do 2025. Algúnha observación? Sí, José Manuel, tes a palabra. Moitas gracias. Ben, pasáronos estas actas donde xa nos habían pasado con anterioridade, non apareceu un enlace, sí que nos mandaron un email donde podíanos ver as sesións a través dun link, pero aí únicamente aparecen 3 sesións plenarias, que son as de xaneiro, ordinaria, extraordinaria e marzo. Co cal, eu puxeme en contacto con Sheila, porque non podía haber ningunha comisión informativa nin ningún pleno, co cal non sei se se pretende seguir ca aprobación, pero, dende logo, se a acta non temos o que é a videoacta, pois...
dos propios grupos políticos, falo porque a posición que ten o Bloque e o PSOE dentro do segundo onde é diferente. Eu propoño que aprobemos e votemos a declaración institucional que xa se aprobou polos grupos políticos aquí representados na Diputación e o que fai é o que falamos aquí extensamente que a plataforma, que quen ten a capacidade de tomar a decisión, que son dous ámbitos perfectamente definidos, que é a comunidade autónoma e o goberno do Estado, que é poñer as distancias necesarias para que haxa seguridade, porque non se está en contra do biogás, ni moito menos, ninguén está en contra deso. O que está en contra é do biogás cerca das casas. Ese é o debate. Por menos foi o que me trasladou a min a oposición, a plataforma. Co cal, a declaración institucional que se fixo na Diputación recolle perfectamente eso. Agora, as iniciativas legislativas que teñen que dar tanto no Parlamento de Galicia como no Parlamento Nacional non competen nesta corporación. Por tanto, os matices tampouco. Nin vamos a discutir a capacidade nin a calidad técnica dos informes. Por tanto, simplemente, como antecedente, e como xa se fixo na Diputación, e ademais eu creo que unánimemente, que eu creo que é un tema moi importante, porque se hai unanimidade é máis fácil que as cousas se arreglen, que en vez de tratar a moción, aprobemos, se vos parece, esta declaración institucional na línea do que xa se aprobou a nivel provincial e tamén, por exemplo, no pleno do Concello de Carballo onte. José Manuel, tes a palabra. Ben, eu non teño problema ningún, señor alcalde, pero á vista de que o Partido Socialista presentou esta moción a semana pasada e nós acabamos de recibir isto agora, pois se vostede tuvera intención de facer unha declaración institucional, pasaríanos este documento a semana pasada. Ou, en todo caso, pois axuntaría a documentación que se nos entregou o luns. Eu creo que hai que ter un pouco de coherencia e de claridade institucional, vámoslo a dicir así. Nada máis. Bueno, concordo co que di José Manuel, que, bueno, entregarnos agora unha declaración institucional para votar nuns minutos sin poder lela detidamente, pois non é o máis lóxico tampouco. De todas formas, vendo un pouquiño, lendo así rápido e vendo un pouco o que di, pois acércase moito, ou parecese moito, pois as mocións que está presentando tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego nos distintos concellos. De feito, eu tiña tamén para presentar a moción do Bloque, cando vin a do PSOE e lle preguntei e me chegou a do PSOE, lin e vendo que coincidindo mayoritariamente en todo o que se pide, pois non había problema ningún en apoiar a do PSOE, en apoiar esta declaración institucional unánime ou da do Bloque. Naquela, todo que sea que haxa acordos e que sirvan para facer máis forza nas institucións, neste caso, pois, na Xunta de Galicia, parece interesante, pero eu coincido que unha cousa non quita a outra. Pasarnos a información con algo de tempo é necesaria e interesante. Nada máis. Bueno, a verdade que eu non pasei esta documentación porque confiaba, esta documentación ten un mes, eu confiaba que os seus grupos políticos que afirmaron ya remitiran. Isto aprobouse na Diputación. O Partido Socialista está na Diputación, de feito preside a Diputación. O vicepresidente é o BNG, Xosé Regueira, e votou a favor desta moción. Eu confiaba que a información a cada partido, a cada grupo político, lle chega a través do seu grupo político. Eu estou traendo o que se aprobou na Diputación. Eu traio o que se aprobou na Diputación, que gozou do consenso político. E eu creo que os problemas, cando hai consenso político firmado, son máis fáciles de arranxar.
Aquí hoxe non se viña buscando consenso. Aquí hoxe vense buscando ruído, que é moi diferente. Eu simplemente pregunto, están os grupos políticos a favor de que en Coristanco se aprobe unha declaración institucional para que a xente que está preocupada porque lle poña unha planta de biogás ao lado da casa e que xa se consensuou ca plataforma, mañán se poida decir na prensa o Concello de Coristanco aproba por unanimidade, suscribe o acordo xa suscrito pola Diputación, que é quen representa os 93 ayuntamentos da provincia da Coruña, ou en Coristanco son máis listos que os outros e queren facer a maiores non sei que apreciacións. En fin, podemos perder o tempo todo o que queiramos e justificarnos todo o que queiramos. En todo caso, si vai a depender solo a formación dos grupos políticos da oposición da información que lle remite ao alcalde, válgame Dios. Eu supoño que ustedes leerán e buscarán información a través dos seus grupos políticos tamén. Simplemente eso. Eu non estaba dicindo, eu simplemente poñen encima da mesa algo que xa ocurriu e que debería estar dando os seus frutos e que se alonxa completamente do debate político para que isto forme parte dunha iniciativa legislativa que corresponde ao Parlamento de Galicia e que corresponde ao Parlamento do Estado, que hai forzas aí representadas que corresponden que as que están aquí nesta corporación e que unánimemente lle den a razón ou busquen as vías legislativas para que esa xente poida estar máis tranquila. Simplemente digo eso. Se agora mesmo lle queremos poñer o logo do Partido Socialista, do Partido Popular ou do BNG, a mí dame igual. Eu simplemente digo isto xa se tratou fai un mes, porque tiña premura. Acordouse por unanimidade. A nós, válenos. Eu simplemente lle pregunto se lles vale a ustedes. Hai un mes que isto estuvo a disposición e formou parte do debate e os portavoces se puxeron de acordo. Nada máis. Votamos? Sí, sí. Eu creo que o que se trata no pleno de Coristanco se debe informar no pleno de Coristanco. E se vai tratar un tema, ese o alcalde, o grupo de goberno, presenta unha proposta, debémosla conocer de antemán. Igual que nós, cando traemos aquí unha moción, témola que registrar e presentala. Non? E cando facemos unha pregunta, contéstanos 2 meses despois, normalmente, daquela. O que nos pide vostede a nós, que é o alcalde, o grupo de goberno, o que preside a corporación, pois fago tamén, non? É a información que temos que buscar do Concello de Coristanco, do que se vai tratar no Concello de Coristanco, terémola que ter aquí, pois a través de secretaría, a través de intervención, ou preguntamos tamén á Diputación ou aos medios de comunicación ou a calquera que pase por aí que é o que pasa en Coristanco. Terán nolo que dicir pois o grupo de goberno, non? En este caso, o alcalde. Nada máis. Pasamos a votar a declaración institucional que se lle pasou aos grupos políticos en relación á planta de biogás proxectada no Concello de Laracha. En principio, votamos a proposta para que sacar esta declaración institucional na línea do que xa aprobou a Diputación. Votos a favor? Abstencións? Pois vota a favor. Aceítase, o sea, cámbiase. Cámbiase a... O sea, simplemente... Vale, ben. Gracias. Temos outra moción do Partido Socialista en relación a... Bueno, eso, que eu creo que é importante, que, por lo menos para as persoas que están afectadas pola plataforma, que Coristanco, creo que na línea do que xa ven facendo outros concellos da Costa da Morte, pois pide que quen ten capacidade de facelo tome as decisións legales para que, se a lei di 200 metros e hai que poñer 2.000 ou 20.000, que se faga, pero que o faga que non ten que facer. Por lo tanto, eu creo que desde o Concello, na línea de outros concellos de outros colores políticos, tomaron esa decisión e agora, desde a Diputación, tamén tomouse ese acordo e eu espero que quen ten que facer eses cambios normativos que os faga. Continuamos. Hai outra moción do Partido Socialista en relación a garantizar a seguridade sanitaria da comunidade educativa do Canosa Rus para exixir transparencia na xestión municipal. Refírese ao tema da auga. José Manuel, podes explicar a urxencia, por favor?
Gracias. Vale. Podes... Perdón. Sí, ben, en canto o argumento para votar a urxencia a moción pois trata dun asunto de saúde pública, non estamos falando de un trámite administrativo, senón de algo que afecta pois a saúde do colectivo do centro escolar. Houbo distintas versións, houbo distintos cambios nos argumentos relacionados co tema do pozo da auga, houve un ocultamento, ou polo menos non se nos dou a información cando a pedimos, tuvemos que acudir á valedora do pobo. En resumen, unido eso aos resultados das analíticas que finalmente nos fixeron chegar despois de 6 meses, vemos que hai parámetros biolóxicos, bacterianos, que pásanse do que marca a normativa, co cal a urxencia ben marcada por responsabilidade social, responsabilidade sanitaria e responsabilidade educativa. Nada máis, moitas gracias. Ben, pois vou explicarlle, vou intentar explicarlle por que llevamos a votar en contra da moción. A primeira cousa é porque ningunha sola palabra das que contén a moción é verdade. É rotundamente falso todos os argumentos e é unha absoluta manipulación da realidade o que leva facendo ca auga de Rus desde que houve os problemas co abastecemento. Mire, vou explicar. Parece... Perdón, non ten a palabra. Perdón, non ten a palabra. Mire, o único proxecto que se fixo, o único proxecto que se fixo para mellorar a auga de Rus fixo este Concello, esta corporación. E executou nesta corporación. E chámase Proxecto de Mellora de Instalacións de Cloración e Acondicionamento dos CEIPs da Braña e Bormoio. Cando se chegou aquí, executouse unha obra e puxose sistemas de cloración no Colegio de Agualada e no Colegio de Rus. Este é o proxecto que pode consultar calquera. Dito eso, o Colegio de Rus, que ten auga clorada, auga potabilizada, súrtese e nútrese dunha rede veciñal, que normalmente surte sin dificultad ao colegio. O ano pasado houve un problema de falta de auga nesa rede veciñal, co cal, desde que houve ese problema, o que se fixo o Concello foi poñer auga embotellada a disposición do centro educativo. Palés de auga, os que fixeron falta, para uso alimentario, uso da cociña ou o que fixera falta. A maiores, como as necesidades do colegio son bastante máis amplias, fíxose cal é a única alternativa que hai cando non hai unha rede municipal e a rede veciñal non ten auga? Un pozo. Sabe todo o mundo. Chamas unha empresa especializada e fais un pozo. Ese pozo conéctase para os baños e para as labores que non teñen nada que ver por onde reciben a auga as persoas que comen ali ou que beben ali. Dito eso, simultaneamente ao pozo tramítanse as autorizacións correspondientes, porque todo isto fixose por un procedimento de urgencia, porque se un colegio está sin auga para facer as labores que ten que facer, hai que darlle auga. Fixose por un procedimento de urgencia as autorizacións e pedíronse as analíticas dunha empresa especializada que non van na farmacia de turno. Fixose unha analítica e meses despois, que cando che di a empresa que hai que volver a facer outra para ver a estabilización, fíxose a outra. Por tanto, a primeira mentira é que se oculta a información. Dóuselle sempre toda a información da que dispoñíamos. Toda a información. E eu fago aquí unha pregunta, neste caso a secretaria. Houve algunha indicación e instrucción do goberno municipal de que non se dira deste asunto ou de calquera outro asunto algunha vez a documentación? Ora ben, se a empresa nos di a próxima analítica pedidesma dentro de 3 meses, hasta dentro de 3 meses eu non xa podo dar, porque non está feita. Porque está... Usted, mire, compórtese, que eu estou explicando. Vale. Entonces, José Manuel, por favor, no, mire, explícolle por qué. Usted pregunta, ten unha moción urgente, dice, mire, non ten urgencia, a primeira cousa é porque esa xente volva a ter auga da traída veciñal desde outubro, por tanto, están tendo auga. É máis, simultaneamente eso, unha vez se constata que o pozo é dificilmente potabilizable, que se pode potabilizar, recibimos unha chamada do Concello de Carballo, neste caso do alcalde, que me chama e dime, olha, Juan,
vin que tedes un problema de abastecemento e eu teño a capacidade de resolvelo e, ademais, queremos resolvelo. Perfecto. Concertamos unha cita, vamos ao territorio, vemos, perfilamos que desde a rede municipal de Carballo se lle dé abastecemento ao Colegio de Rus. Quedan os técnicos e quedan os departamentos de obras para ir a ver ali o proxecto que fai falta e, se non me equivoco, ese proxecto está en execución. Que non facería falta, porque temos auga con normalidade desde o mes de outubro no Colegio de Rus. Por lo tanto, nin urgente. E usted o que quixo ir dar unha volta ao defensor do pueblo para que nos pediran algo que xa lle habíamos mandado. Sí, eso, máis sobre todo para que o poderan sacar un pouquiño no periódico, porque senón non nos sacan. Ou poderlle contar algunha cousiña ali a cadena SER, porque nos outros sitios xa... Entonces, eso é o que hai. Por lo tanto, o problema do Colegio de Rus da auga está resolto, afortunadamente non gracias ao Partido Socialista, que intentou enturbiar, poñer nerviosa a comunidade educativa. Afortunadamente temos un equipo directivo que confiou, unha cociña que confiou, nin un solo día houbo auga naquele colegio que non se lle fixera a analítica correspondiente antes de pasar a cociña, porque temos unha persona dedicada a eso. Por lo tanto, eu creo que hai moito de que falar, hai moitas necesidades en Coristanco, pero non son precisamente isto donde sí se estuvo desde o primeiro momento. Evidentemente non esperábamos colaboración, nin en eso, nin en outra cousa do Partido Socialista. Pasamos a votar a urgencia da moción. Votos a favor, votos en contra da urgencia, perdón, a favor. Rechaza esa moción do Partido Socialista. Temos unha moción que presenta o BNG, José Antonio, perdón, José Enrique, podes explicar a urxencia, se te parece? Eu comparto o espírito da moción, simplemente que me parece, eu creo que non hai ninguén que poida decir que non queira que esa autovía sea gratuita ou que se lle fagan melloras para aumentar a seguridade. En todo caso, o que si voto de menos é, cando se fala a gratuidade da autovía G55 ou da autopista, pediría por extensión todas as demais, porque eu creo que é un agravio moitas veces que se destinen recursos a un territorio en detrimento de outro ou porque unha é propiedade de un e outra é propiedade de outro. En este caso, parece que poñémoslo o foco nas da Xunta, cando eu creo que deberíamos pedir que en Galicia, como en outras comunidades autónomas, todas as autopistas pasaran a ser gratuitas. En todo caso, estou disposto a que usted explique con... Bueno, vamos a votar a urgencia, nos vamos a votarle a favor, que explique con todo o detalle que queira, porque, en todo caso, eu creo que non hai ninguén que poida estar en contra de que unha autopista que nos costa moitos cartos e que temos que utilizar habitualmente, pois que pasa a ser gratuita. Ainda que xa lle digo, voto de menos que non se pide eso para a totalidade das autopistas da comunidade autónoma. Pasamos a votar a urgencia, votos a favor. Aprobas a unanimidade, tes a palabra. Respecto á moción, bueno, como se fixo chegar en tempo, pois, bueno, pouco máis ten que comentar que respecto ao tema da gratuidade das autovías. Aquí xa reflexa tamén que no Consello da Xunta de Galicia celebrado desde outubro do 2024 aprobouse o rescate das concesións de 4 autoestradas no noso país a través dun investimento de casi 300 millóns de euros. Son as autovías do Salnés, do Barbanza, Ourense Celanova, Santiago Brión.
foron eliminados así peaxes á sombra que se viñan pagando anualmente xa pola Xunta de Galicia. Que o señor presidente da Xunta, o señor Rueda, e tamén presidente do PP, pois dixo que con esa operación permitiu o aforro de máis de 30 millóns de euros para as arcas públicas galegas. Daquela, o que está dicindo, eu creo que tamén xa se reflexa aquí. Igual que se rescatan outras autovías, pois tamén estaría ben que se rescatara esta. O tema de seguridade non hai, creo que os que andamos algunhas veces por ela sabemos que cando chove pois formanse charcos de auga, hai accidentes, estánse evitando algúns, pero simplemente pois limitando a velocidade a 100 a baixada de Loureda, con radares e medidas para que a xente pois baixe a menor velocidade. Entón eu creo que está incluído o que todos nos pode interesar, o que quede votar se estamos de acordo en que se mellore pois a seguridade e que se empece o procedimento dunha vez para eliminar ese peaxe tan injusto para a comarca ou para as comarcas da Costa da Morte. Esa palabra. Moitas gracias. Ben, evidentemente o Partido Socialista votará favorablemente. Hai que recordar que dende o inicio da construcción desa autoestrada pois iba a ser gratuita e despois pois o señor Fraga pois foi vendendo donde se instalaron pois os peaxes. Creo que aínda lle quedan pois cerca de 20 anos de concesión, co cal pois todos os veciños da Costa da Morte e que non son da Costa da Morte pois que pasen por esta vía pois terán que deixar un diñeiro bastante importante. Cabe tamén xa a nivel técnico, porque falamos de seguridade, evidentemente xa dende o inicio foi, pois, vamos a decir, mal construída, porque as curvas teñen que ter un radio mínimo de 400 ou 500 metros e pois moitas delas non cumplen esta cuestión técnica. Entón, nós votamos favorablemente para que lle saquen dunha vez por todas o peaxe a AG55 e, evidentemente, pois, que solucionen aqueles problemas que poidan afectar á seguridade. Nada máis. Pois pasamos a votar, entón, a demanda á Xunta para a eliminación dos peaxes. Votos a favor. Aprobada por unanimidade. Dúas preguntas. Que criterios están a seguir para asignar os camiños que entran dentro do plan Camiña Rural? E a segunda, fai xa uns anos aprobarenos un proxecto para a segunda fase de OCA, o proxecto que vai dende o Cruceiro ata o Castro de Oca. En que situación se atopa e cando se vai materializar pois a reurbanización deste tramo. Nada máis. Gracias, José Manuel. Bueno, a miña pregunta vai relacionada pois con un tema que se falou fai un momento, porque como non poden intervir, é referente sobre todo a agua do Colexio Canosa Rus. Solicitei por rexistro o xoves pasado pois documentación, pois tanto facturas do que se gastou, pois tanto en facer o pozo como na instalación, na conexión da auga, etcétera, etcétera, a máis as analíticas, tanto a primeira como a segunda, e se houbo máis. Dixéronme en secretaría que, bueno, antes do pleno que iba a ter, pero non me chegou nada. Quería saber, pois, por que é iso. A seguinte pregunta...
A mí non me chegou nin a notifica, nin a nada. Nin por correo, nin nada. Nada de nada. Pero, bueno, referente a eso, enlazando co mismo, a ver, o ofrecemento de enganchar a Carballos, isto, se o problema que houve no colexio da agua empezou xa pois a finales de setiembre, dame igual, como que fora en outubro, sabendo, ou se non preguntando, teño constancia que houve ofrecemento xa nesa época do Concello de Carballo para facer a obra que se vai facer agora, enganchar. Eu primeiro preguntei se había, se pasaba a, digamos, a agua potable de Carballo por ali, porque hai que recordar tamén que máis da mitad dos alumnos do colexio pois pertenecen, son veciños de Carballo. A min contestaronme que ese ofrecemento está desde esa época, desde que houve o problema. Que a resposta que foi, bueno, vamos a mirar de arreglar pois polos nosos medios ou da nosa maneira. Ese é, eu digo o que me di. Non vou entrar en quen ten a razón ou non. Se eso se fai 6 meses, 8 meses despois, pois hai que reconocer que ao final pois algo saliu mal. E hai que entender outra cousa tamén. Habendo a posibilidade de conectar a unha agua, a unha rede, a unha traída de agua potable con controles, pois, como manda a norma, probablemente, pois, a parte dos diarios, semanales, mensuales, etcétera, seguir conectado a un colexio público, un colexio ou un centro de salud, seguir conectado a unha traída privada, que non teño nada en contra das traídas privadas, que fan unha función moi importante e sirvennos para todos, tal, pero que sí que carecen deses controles, non hai ningún control. Pois eu creo que se perdiu unha oportunidade xa en outubro ou novembro de solucionar un problema que agora en xuño ou maio iniciase o proceso para conectarse a esa traída. A miña pregunta é, a parte do sistema de cloración propio que ten o colexio, que o único que di é a cantidade de, quero dicir, faz unha tira, un tal, para saber se está clorado ou non, pero non sabes se esa agua é potable ou non. O que che di é que está clorada, tal, non dá unha analítica. Que analíticas ten a traída esa en concreto para poder decir, bueno, pois no colexio estáse utilizando unha agua pois que ten todas as garantías e todo ben. Eu creo que non hai, falta. E despois, respecto ao que di de que se conecta a agua do pozo como se conectou para os baños, que garantías temos de que pasa, non vai ás billas, se vai ao inodoro, non vai á billa do lavabo, ou lávanse as mans, ou bébese un sorbo de agua desa agua no piso primeiro, no segundo. Aparte que non creo que este totalmente discriminado. As conduccións son as conduccións, ou se engancha ou non se engancha. Daquela eu creo que hai que reconocer, hai que tamén ter un pouquiño de non sei, de menos soberbia e reconocer que ao mellor pois hai algo que non saliu ben ou non se fai ben. Ese é o primeiro, nada máis. Muy ben, simplemente por algo que nos fresco, creo que convén aclarar. Por deixar pechado o tema da agua, cando Carballo ofrece a posibilidade de que nos enganchemos á rede municipal, o Concello xa estaba utilizando a rede veciñal. Punto primeiro. Xa era fora de tempo. Cando Carballo non o ofreciu, xa non tiñamos ningunha necesidade porque nin estábamos utilizando a auga do pozo para a limpieza nin para nada. Por lo tanto, sería con vistas ao ano que ven.
sempre con vistas ao verán que ven, que é cando non hai auga, normalmente. Punto segundo. Despois, deslizouse aí a posibilidade de que un sistema de coloración arcaico. Non. Aquelo, de vez en cando, pasa un departamento que é Salud Pública, que depende da Consellería de Sanidade, e pide unha serie de documentación, extensa documentación nos colegios, dos cales nós temos responsabilidade. O sea, nós cumplimos con saúde pública. A ver se nós agora aquí vamos a poñer uns criterios máis restrictivos que pon a propia Consellería de Sanidade, que xa non pon poucos. Pero hasta agora cumplimos cos criterios de saúde pública, sempre. E despois, parece que vivimos nun sitio que vivimos en Chernobyl, que naquela zona hai 50 ou 60 casas que teñen pozo e a xente bebe del. O sea, non é unha zona con radiación nuclear, non é un sitio que teña, a ver se agora facemos un pozo e aquí de repente, oye, nin hai un vertido, nin hai nada raro. De feito, é un parámetro de manganeso. É igual, decídese non tratala, decídese dar por amortizado eso, que non sei, por suposto, evidentemente ese pozo está fora de uso desde outubro, desde que veo a rede municipal, pero eu creo que seguimos alarmando. Agradecemos públicamente, porque o fixen públicamente, a él personalmente, ao alcalde de Carballo, o interese en, oye, porque despois chamámoslo nós, oye, isto de cara ao verán que ven, ter un plan B, sin problema. Ali foron, fai unhas semanas, acordaron cal era o criterio técnico, que a empresa que lle leva o tema do servicio de augas, quere dicir que teñamos que engancharnos esa auga? Pois ao mellor non. Esa auga ten máis garantías que a daqui? Pois non ten por que ter máis garantías que a daqui, porque a daqui cumpre a norma. Senón, nin a cociña fai, nin a cociñeira, mentes que non se dan as analíticas e non se fan os parámetros todos que hai que determinar por lei, ninguén utiliza a auga. Home, eu quero pensar, poden pasar moitas cousas, porque poden, cando un manipula alimentos, cando hai nenos, poden pasar. Afortunadamente, non pasaron. Puxéronse todos os medios que unha empresa como Espina e Delfín, creemos que ten cierta solvencia, nos dixo que deberíamos ir poñendo. E nos tempos que esa xente nos dixo que os debíamos ir poñendo. E sempre atendendo ao requerimento que nos fixeron do colegio. Como así se dixo en diferentes ocasións no Consello Escolar. No Consello Escolar, algunha persona tomou a palabra, eso non é verdad. Eso que está dicindo non é verdad, porque eso depende de min e non é así. Eu quero dicir que se algo temos é que non temos soberbia. Ora ben, non se pode enturbiar, non se pode deslizar que a auga non cumple. Oiga, e é máis. O Concello tuvo varias reunións, como con outras comunidades de augas ou outras redes veciñales, para que se poida legalizar esa rede veciñal. Porque o Concello, inda que queira estender a rede municipal, non pode. Porque donde hai unha concesión otorgada e ali hai unha concesión otorgada, esa concesión prevalece sobre outra nova concesión ou sobre a rede municipal. E ali hai unha concesión que funciona con normalidade e mediamos a ver se era posible a fusión de unha cousa ca outra e que todo formara parte. E tamén estamos traballando nunha alternativa, un punto de captación diferente, unha alternativa para asegurar que nin a Braña nin o colegio quede sin auga neses períodos máis. Estáse mirando, esos son proxectos, hai que ver se requeren bombeo ou non. Eu quero dicir que tomamos os temas en serio. Non houve ninguna advertencia, nin ninguna observación por parte de, neste caso, da secretaria, oye, tiñades que facer isto, non o estades facendo, ou tiñades que facer aquilo, non o estades facendo. Errores, por suposto. Eu non son unha persona que digo cando, non sei, cando alguén decidiu facer o pozo ali, que foi a empresa, por suposto, que supónse que saben, a mí se me din que hai que facer 50 metros máis a un lado ou máis ao outro, pois, e ao mellor houbera dado diferente. Pero aquí houve quen se atreviu a decir que había que facer unha analítica antes de facer o pozo, que manda carallo na vana, É dicir, como faz unha analítica dunha auga que está 25 metros máis abaixo sin facer o burato. Pero, bueno, en fin, eu non quero dedicar máis tempo a eso, simplemente o que pretendían é aclarar. A auga ten garantías, os protocolos están vixentes, cúmplense, non se fai unha obra 6 meses despois, todo estuvo programado cando Carballo ofreciu, que lle agradecemos moito, xa non precisábamos a auga, agora, para ter esa
alternativa, esa opción de cara ao ano que ven, ou de cara a este ano, perdón, a este verán, por se fixera falta, estáse a executar a obra, en uns días quedará rematada e esperemos que non faga falta, esperemos. Pasamos a contestar as preguntas que se fixeron no pleno anterior. Había unha pregunta do Partido Socialista en relación á plaza de tractorista, a unha factura de alquiler desbrozadora, quen manexou en relación a quen manexou a maquinaria desbrozadora. Bueno, simplemente decir que a maquinaria municipal é manexada por operarios municipales, en tanto non existe unha empresa a que se licite para que preste ese servicio, pero non é o caso. É o propio personal municipal quen manexa os distintos equipamentos. Sempre esa especificación de decir persoal tractorista, eu creo que é pouco apropiado para os tempos de hoxe, porque necesitamos persoal polivalente, operarios de servicios generales, que igual poden estar facendo unha labor de jardinería, que facendo unha labor de unha reparación de un bordillo, que facendo labores de desbroce, as que haxa que ou apoiando calquera outra tarea, non? Por tanto, esa especificación de operario ou conductor tractorista creemos que non é o que precisa, porque fai que determinados postos sean moi inmóviles, cando sabemos que moitos meses do ano non hai ninguna necesidade de desbrozar. Por tanto, vamos a revertir esa plaza na RPT como modificación da RPT para que sea un operario de servicios generales. Sempre é personal municipal que manexa a maquinaria e hai un criterio estrictamente técnico que, ademais, trouxese a pleno, que eran as múltiples reparacións que tiñamos nunha desbrozadora que se comprara, que rompía e que impedía prestar o servicio adecuadamente, e que a requerimiento das persoas que andan con ela decidiuse que a máquina que se utiliza para o tema dos desbrozos sean esas que teñen agora mesmo. Despois, falabas tamén, había unha pregunta en relación ás actas das sesións. Bueno, creo que a secretaria explicou, hoxe aprobáronse 4, e confiamos que agora que parece que o equipo de grabación vai ben, que se poidan acceder ás videoactas e que eso se poida, que quede resolto o antes posible. En relación ao pagamento de facturas, vense contratando unha empresa para a comunicación externa. Quere saber por que se priorizou esa contratación frente a outros gastos. Bueno, o Concello ten, digamos, a responsabilidade de prestar servicios, e para prestar os servicios que se demandan hoxe, pois tírase de distintos proveedores, non? Pois desde artistas hasta xente que che fai pois campamentos, hasta xente que che fai actividades deportivas, hasta xente que che fai páginas web, que temos contratado, por exemplo, unha empresa que nos fai unha página web, ou hasta xente que ten conocimiento en ámbitos da comunicación para que toda a actividade que fai o Concello ou que lle pode ser de interés aos veciños se difunda dunha forma que sea facilmente digerible por parte das persoas que lle pode interesar. O Concello de Coristanco ten un departamento de cultura que eu creo que brilla, hai dúas persoas moi implicadas que se viñan cargando na medida que podían, pero evidentemente hoxe con o nivel de traballo que teñen serían absolutamente, están desbordadas e non poden facerse cargo da comunicación. Como non temos un periodista, como hai outros concellos que teñen un periodista dedicados precisamente a eses traballos de comunicación, pois nós o que se fixo foi tirar unha asistencia que, eu creo que de unha forma bastante inocua, o que fai a difusión sobre as actividades que se fan e aquelas que pretendemos facer para que a xente sepa e poida inscribirse en elas ou informarse sobre elas. A súa vez tamén está colaborando pois un pouco na proposta que está facendo de nova ferramenta web que pretendemos que sea pois unha nova vía de prestar servicios ao Concello, porque a página que temos a verdade é que está desactualizada e pretendemos darlle un impulso a esa forma de relacionarse co Concello. Había dúas preguntas do BNG, unha delas respecto aos proxectos do Miradoiro e aparcadoiro en Verdes, en que situación se atopan. Todo isto naciu ao amparo do proxecto dos fogóns do Anllóns,
donde o que pretendía era poñer en valor o río Anllóns desde o seu nacemento hasta a desembocadura e diseñáronse unha serie de actuacións a facer nos distintos concellos. No caso do Concello de Coristanco, entre outras, destacaban un mirador ali a pé do refugio para que a xente pudera contemplar e sentarse un pouco e contemplar a belleza daquelo, e tamén un aparcadoiro disuasorio nunha parcela que comprou o Concello, tamén un pouco co consenso da Diputación, para albergar esa zona que a xente pudera ir a disfrutar de verdes sin que os coches invadiran a zona de... O Concello fixo o proxecto, conseguiu os terrenos, conseguiu as autorizacións e fai máis dun ano que remitiu á Diputación todo eso. Eu tuve a ocasión de falar coa persona responsable, neste caso co vicepresidente, e díxome que estaban atendo un problema non solamente con os nosos proxectos, sino con todos os proxectos dos fogos do Anllóns, porque a intervención estaba lle poñendo problemas para sacar a licitación esos proxectos. A intervención da Diputación. Porque, como eran fondos Next Generation e tiñan que estar executados en un período, que o período no que tiñan que estar executados non iban a darse executados esos fondos, por tanto, xa non os deixaban licitar. Eu preguntei fai uns días sobre a posibilidade de que nós, con recursos propios, os executáramos, porque tiñamos interés en que os executara, e a resposta foi non, porque os vamos a facer nós con recursos propios. Eu traslado a información que me dou o vicepresidente da Diputación fai moi poucos días, dicindo, porque eu dixen, pois nós temos a posibilidade, ou ben con recursos propios, ou ben con recursos que proceden da propia Diputación a través do plan de obras e servicios, pois de executar eso. Tampouco non é unha cuantía grande. A palabra foi non, porque temos a intención de que eso se execute con fondos, con capital da Diputación. Por tanto, supoño que será aquí, a man no resto dos concellos. Despois, había unha pregunta tamén en relación a en que trámite se atopa a declaración do ENIL da Lagoa de Alcaián, se existe algún proxecto para a súa posta en valor. O Concello acordou a redacción dun proxecto para que a Braña Rubia acadara a declaración de ENIL. Cando ese proxecto foi remitido, aprobouse, saliu a exposición pública e despois remitiuselle á Consellería de Medio Ambiente, porque son eles que teñen que agora acordar ese trámite, non nos corresponde a nós. Eu, a verdade, que me parece que está tardando máis da conta, tampouco tivemos ningún requerimento, e o que fixen foi solicitar unha entrevista a ver se podo ter algún motivo ou alguna, se está pendiente de alguna cousa ou se está pendiente de que vaya a aprobarse no Consello da Xunta ou que sea. Eu, ao día de hoxe, non podo dar máis información que a de que do Concello se remitiu á Consellería de Medio Ambiente. A partir de aí, hai interés de unha entidade ambiental en suscribir un acordo, un convenio, porque eles querían facer labores de divulgación, preservación, en fin, labores. Ao día de hoxe, ese convenio está en evaluación, aquí un pouco vendo o criterio tamén dos técnicos, porque evidentemente nós temos que velar polo patrimonio municipal e temos que, habrá cousas que, neste caso os técnicos ou a secretaria interventora teñen que decir isto sí, isto non, se dirá, vaiselle contestar. E agradecemos que esa entidade está facendo de vez en cando ali algunha labor ambiental tamén, que van ali, que se fixaron recollida de residuos, pero o proxecto como proxecto non temos ningún ao día de hoxe, porque eu creo que a primeira cousa é que a Xunta, neste caso, aprobe a declaración de ENIL, porque iso dalle acceso a unha serie de investimentos e de financiación que ao día de hoxe non ten. Nada máis, moitas gracias.